Os areais da illa e Cabío contarán con socorristas a partir desta fin de semana tras a demora na súa contratación que provocou a perda dos distintivos de calidade o pasado luns. Lois asegura que remitiu un escrito á Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor solicitando a recuperación das bandeiras azuis para as praias de Cabío e a illa. O luns retiráronse as bandeiras azuis das dúas praias, non tivemos coñecemento previo, non se nos informou e tivemos que enterarnos realmente pola prensa de que tivera lugar esa retirada. Entendemos que hubo un erro pola nosa parte por non ter solicitado unha prórroga esperando polos socorristas para o izado da bandeira máis tarde, pero tamén tiñamos un correo no que nos urxían a que izáramos as bandeiras antes do 10 de xullo. Malía, que admiten o erro cometido por ter izado a bandeira sen contar con todos os servizos, o goberno pobrense considera demasiado estricta a decisión de ADEAC de retirar as bandeiras azuis. Unha decisión que nin tan sequera lles foi notificada e da que tiveron coñecemento pola prensa. Tras a súa chegada ao goberno, o 15 de xuño, iniciaron os procesos de contratación priorizando persoal de limpeza e de obras. Solamente tiñamos unha brigada de obras neste concello mermada a 3 persoas. Había moitísimas necesidades porque estaba absolutamente neste concello todo por limpar. Toda a zona de extrarradio, praias, estaba absolutamente todo por limpar. Tiñamos a xente nas praias porque afortunadamente foi un verano estupendo, ou leva sendo estupendo, entonces había moita xente que viña á praia e non daba tempo a cubrir todos os servizos. Entonces decidimos empezar por convocar brigada de limpeza de praias, información e turismo, e a seguinte foi a dos socorristas. A adaptación ás novas bases e a demora do INEM en enviar a lista de seleccionados provocou un retraso na contratación dos socorristas. Estaríamos no prazo incluso de que os socorristas estiveran antes do día 10, se non fora porque o INEM non mandou, porque a bosta de socorristas pois os socorristas veñen a través do INEM e entonces o INEM tiña que ter mandado pois o luns ou o martes o listado co número de socorristas. Piñeiro lembrou que en 2012 o Concello con Isaac Maceiras como rexedor xa había ter un problema similar. A concelleira pobrense Charo Varela quixo deixar entrever que a decisión de ADEAC tiña tinguiduras políticas. Pensamos que era un tema político, evidentemente. Hasta aquí, pois, é o que pasou.